TripAdvisor, que é un lugar de referencia para millóns de persoas en todo o mundo a hora de buscar os lugares de vacacións, en o que ten que ver coas praias, pois acaba de volver a editar o que son as guías das mellores praias, das máis recomendables, e temos que outro ano máis a Praia das Catedrais está en lugares destacadísimos, sendo a terceira máis recomendable de todo o Estado e a 15ª de Europa. Por lo tanto, é un orgullo para todos os veciños e veciñas deste concello e, como non, tamén da comarca da Mariña e de Galiza, tamén por extensión, non? E isto tamén confirma o que supón isto, non? Un motor económico e turístico para todo este concello, para a hostelería, para os hotéis, para os restaurantes, porque isto é unha publicidade impagable e isto tamén indica, e queremos facer unha advertencia con todo isto, non? Que hai que ter moito cuidado de como se planifican as cousas aquí nas catedrais, en todo este entorno, é dicir, como se fan experimentos. Os experimentos deben se facer con gaseosa, hai que ter moito cuidado como se limita de maneira drástica, porque toda esta actividade potencial que temos de xente, como facemos para conservar o medio ambiente, a natureza, pero ao mesmo tempo queremos que siga sendo unha fonte de atracción turística e económica de primeiro nivel. Nos próximos días o Concello de Ribadeo licitaremos de maneira pública e aberta a redacción do proxecto de plan especial das catedrais e confiemos en que outros experimentos que están poñendo outras administracións como a Xunta de Galicia saiban ben o que van facer con estas ideas un tanto peregrinas de limitación brutal, pasar de 0 a 100 en nada, e esas cousas nunca teñen bon acomodo. En todo caso, o Concello de Ribadeo a todo iso fará as alegacións oportunas e que esperemos se cheguen a ter en conta por parte da Xunta.